Non é doloroso donar sangre, é moi similar a unha analítica, solo vas a notar un pequeno pinchazo e listo. Si se pode doar se teño tatuaxe, simplemente teñe que pasar 4 meses desde que o fixemos. Doar sangre non nos debilita, salvo que vayas a facer un deporte de competición inmediatamente, bebendo líquido recuperas enseguida. O sangue fai falta continuamente, porque sempre hai necesidades por accidentes, por enfermedades, por trasplantes, sobre todo, continuamente. A doación en sí leva como 20 minutos aproximadamente, desde que empezas a entrevista ata que acabaches a doazón. Pódese doar dende os 18 anos hasta que cumplimos os 66 sin ningún problema, incluso máis adiante se temos boa saúde. Os medicamentos casi ningún impide a doazón, pero como algúns sí teñen problemas, preguntaremos sempre cal tomas. Pódese doar sangre cada 3 meses no caso dos homes, cada 4 no das mulleres.